fixemos xeres dos nenos da infantil. Resume todo o que aprendimos co proxecto ao abeiro dos nosos montes. Agora imos a explicarvos un pouco toda a información que os pusemos aquí. As aves son seres vivos, porque nacen, melan, alimentanse, reprodúcense e morren. E necesitan auga, terra, sol e aire para vivir. E esta árbore central representamos as partes principais, explicamos as súas funcións. As raíces suxetan a árbore e absorben a auga e sales minerais da terra. E serven de almacén de alimento. O tronco sostén a copa. A capa exterior do tronco chamase cortiza. Serve para proteger a savia da árbore. A capa está formada polas ramas e as follas. É diferente segundo a especie. As ramas saen do tronco, delas están as semas. Da sema nacerá unha flor, outra pola ou follas. Estas follas son as mandan todos os nenos internas do infantil. As follas permiten que as árbores respiren, que fagan a fotosintesis. De día, coa axuda da luz do sol, as árbores fabrican o seu alimento, a savia, formada por auga e sales minerais da terra. Ao mesmo tempo, absorben o dióxido de carbono do aire e expulsan o oxígeno. De noite, as árbores respiran, é dicir, collen oxígeno e expulsan o dióxido de carbono. A vida das árbores comeza con unha semente. A semente deposítase na terra e xermina. Comeza a medrar unha planta chamada plántula. Despois conviértese en unha planta adulta. Queremos falarvos da importancia das árbores e dos beneficios que teñen para a nosa vida. Proporcionan oxígeno, limpan a atmósfera. Son fogar de plantas e animais. Facilitan medicinas naturais. Dellas obtemos materias primas como papel, leña, carbón. Por iso debemos cuidar os nosos bosques. En conta que hai que respetar os camiños e non deixar lixo cando os visitemos. Non prender lume. Non malgastar auga. Reducir, reutilizar e reciclar papel e cartón. E reforestar con especies autóctonas. Traballamos diferentes especies de árbores, das que podemos atopar alrededor do noso colexio. Esta árbore é a boreira. A turna donde 4 anos. O asilo é a árbore de 3 anos. Nos traballamos pereira, calvario, castiñeiro, piñeiro. Ola, nenos e nenas, os presentamos a moreira. A moreira. Os seus frutos son as amoras. En Galicia é tradicional o seu cultivo. Florea na primavera. É originaria de Asia Occidental. Os frutos son os amoras. Pode quedar no 10 ou 20 metros de alto. Alimento de vermes. As súas follas serven de alimento para os vermes de seda. Unha bolboreta pon un montón de ovos. 3 anos vermes.
E construen cazulos. Agochan ese ofi. A metamorfosen. Despois de un día saen as bulboritas. De os cazulos sácanse fíos para hacer teas. O seu froico escósico. Mira, é unha aula de Nadal. Pereiro. É unha árbore de folla caduca. É unha árbore froiteira. O seu froito é a pera. As súas flores son brancas. Castilleiro. É unha árbore de folla caduca, pode ser milenario. É unha árbore moi lonxeva. O seu froito, a castaña, está metido no ouvido. Recóllese en novembro e festexamos o magosto. A súa madeira é moi valorada para fabricar mobles e instrumentos. Aos bosques de castiñeiros chamase carvalho. É unha árbore de folla caduca que pode vivir varios séculos. A agrupación de carvallos chamase carvalleira. A súa madeira é moi empregada na construción e fábrica
de mobles. Hai moitos seres vivos asociados en especialmente insectos. O seu froito, as landras, serven de alimento a pequenos mamíferos e páxaros. Piñeiro, árbore de folla perenne. As súas follas chámanse arume. Plantáronse moitos en Galiza porque medra moi rápido e del obtense a materia prima para fabricar papel, celulosa. O seu froito son as piñas, conos con piñóns. É a árbore de Nadal.